A xerencia de xestión integrada de Santiago reduce tanto o número de pacientes como o tempo de espera para unha intervención cirúrxica, datos que coñecemos o se mesmo. O Servizo Galego de Saúde realizou en 2016 204.725 intervencións cirúrxicas, o que supón 5.035 máis que no ano anterior. Delas, as intervencións ambulatorias superaron as que supuseron o ingreso do paciente. O xerente do Servizo Galego de Saúde, Antonio Fernández Campa, presentou -se os seus resultados de xestión e actividade deste organismo, referidos ao ano pasado, acompañado polo director xeral de Asistencia Sanitaria dos Ergas, Jorge Aboal, e da subdirectora da Avaliación Asistencial e Garantía, Susana Cerqueiro. Na súa intervención, o xerente sinalou que o tempo de espera media cirúrgica en Galicia é de 68 con tres días, o que supón unha diminución de 10,5 con cinco días con respecto a decembro do 2015, No que atinse aos pacientes máis graves, os de prioridade 1, agarda unha media de 16,9 días. Pola súa banda, o rendemento cirúrxico acumulado a cada un nivel do 76,37%, o que o sitúa por riba do objetivo marcado do 75%. O pasado ano realizáronse 5.003.000 consultas hospitalarias, das que 86.596 foron non presenciais. O tempo medio de espera para as primeiras consultas de enfermidade no hospital situouse en 47,3, o menor da última década. No que atinse as probas diagnósticas, o pasado ano realizáronse 2.824.556 e o tempo de espera medio foi de 85,7 días. Ademais, o Serga segue a traballar nas vías rápidas para cumplir o compromiso de atender a pacientes con sospeita de patoloxía grave nun tempo medio de espera, inferior a 15 días, dende a derivación do médico de familia ao especialista do hospital. En 2016 beneficiáronse destes procedimentos 13.345 persoas que tiveron un tempo medio de espera de 6,6 días. Fernández Campa salientou a si sí mesmo que durante o ano pasado se realizaron 25.944.789 consultas en atención primaria, o que supon 331.670 máis que no ano anterior.